O xulgado número 2 de Ribeira instrúe a causa contra 2 boirenses acusados de fabricar e comercializar falso xel hidroalcohólico elaborado con auga ardente. O produto fabricado nun laboratorio clandestino en Boiro carecía de poder desinfectante, posto que tan só contiña un 25% de alcohol fronte ao mínimo do 70% requirido. Foi adquirido principalmente por centros de saúde e hospitais que, debido á escaseza e urxente necesidade de contar con desinfectantes, non requiriron a presentación de documentación e garantía de calidade. Foron os propios usuarios dos servizos sanitarios os que deron a voz de alarma ao detectar o forte cheiro a auga ardente. A Policía Xudicial de Noia iniciou entón unha investigación constatando que a empresa carecía de autorización oportuna da Axencia Española de Medicamentos e Produtos Sanitarios para a súa fabricación. A operación Quimigel, como se denominou, culminou coa detención dos 2 presuntos estafadores e o desmantelamento do laboratorio ilegal que se atopaba nunha nave avícola en Boiro. No rexistro, a Garda Civil atopou 400 litros do falso hidroxel xa envasado. Ademais, os axentes incautáronse de 6.400 litros de produto xa distribuído en hospitais e centros sanitarios de toda España.